Entramos na librería Cascanueces, que é onde temos os abonos para o festival, e imos ver as 4 láminas que podes escoller, unha delas, e imos facer o mítico unboxing do que inclúe cada abono. Bueno, o primeiro, a entrada para Amparanoia, vale, que tedes aí o cartaz. Entrada para Amparanoia. Temos as instruccións de todo o que inclúe o abono, que xa o tedes na web. Está todo aquí contado, os que son gratuitos, algún que tedes desconto. Que máis temos? Temos, que se escapa. Temos a chapa do festival, temos a pulseira que hai que levar aos eventos, vale? E por último, para quen queira asistir tamén á festa de presentación de Aline Frasao en Garufa Club o 28 de abril, pois, levando este desconto, pagas 6 euros na entrada, vale? E nada, imos facer así rapidamente que vexades a chulada que son as láminas de Mari Muriel, que realmente é unha das artistas que vai a estar no festival e que están baseadas nun relato de Emilia Pardo Bazán. Animadevos a vir ao festival, elas son artistas.